Aí non o incluímos todo, porque como nós temos nada que ver. Xa... Vai que así faz un pouco torcido. Tiras, tira que aquilo e xa está. Nada más decir también, perdón, se me olvidaba una última, los 100 años de la muerte de Emilia Pardo Bazán. Acudir más personas, ¿no? Va a ser una gran exposición. Este modelo de colaboración era posible. Quiero también felicitar a Isabel. Es el patrimonio de todos los españoles y por lo tanto debemos traer un riquísimo para nuestra cultura que sin duda nos hace mejores. No de también actuaciones musicales, es decir, una serie de actos a aprender con doña Emilia en este año. Muchas gracias. Dunha forma visual ao universo de Pardo Bazán, á modernidade das súas letras, como parte das preocupacións dun tempo, a segunda metade do século XIX, todos os expertos que a estudan e que comparten con nós e divulgan o seu legado. A época. Ao longo deste ano, doña Emilia está sendo charla na súa casa museo. Ninguna quimera chegar a pensar que esta cidade contaría cunha muller activista. Porque doña Emilia non quixo nunca botarse flores, fixéramos como ela, o que nos dese a gana. Por iso quero felicitar. Doña Emilia foi, é, sin dúbida, pois unha figura universal, unha muller sobranceira, que foi capaz, nun momento moi diferente ao actual, foi capaz de antepoñer o seu amor, a súa ilusión e a súa motivación en torno da cultura, en torno da lectura, en torno da escritura e en torno da defensa das persoas, poñer todos estes valores por riba do que, de modo tradicional, se podía pensar que estaba reservado pois a unha muller aristócrata daquel momento. Foi, sin dúbida, unha muller adiantada ao seu tempo. Participou en actividades e en debates intelectuais e literarios a escala internacional. Se situou, en certa medida, ao nivel de grandísimas figuras universalmente coñecidas, Víctor Hugo, Zola, en Francia, por exemplo, ou Galdós, ou Clarín, en España. Soubo conectar, en este caso se soubo conectar, ao debate intelectual das principais tendencias europeas. Estamos, en dúbida, ante unha das mellores escritoras do último terzo do século XIX e das primeiras décadas do século XX. Por estes motivos, sobrados, tanto o goberno galego como o resto de institucións que nos acompañan e que están aquí representadas, vamos a despregar, vamos a levar a cabo pois unha programación importante e longa ao longo deste ano 21 para dar a coñecer pois a figura polifacética desta gran escritora galega, española e, sin dúbida, universal como foi Emilia Pardo Bazán. Falamos dunha programación extensa, variada, plural, que ten unha serie de obxectivos. Quizás o máis importante é poñer en valor e difundir as achegas que doña Emilia fixo á cultura, á educación e á igualdade entre as persoas. Visibilizar tamén o seu carácter pioneiro en campos que hoxe nos poden parecer habituais, pero que naquele momento non o eran. O feminismo, o xornalismo ou a historia. Estes dos ámbitos no ámbito dunha muller. E tamén para poñer de relevo pois a importancia que ten Galicia na súa vida e na súa obra. Para facelo, vamos a programar e a colaborar en máis de 40 actividades.
5 grandes mostras, 5 grandes exposicións, 2 congresos ou simposios internacionais, 4 publicacións, así como unha trintena de actividades de formación e difusión como contancortos, obradoidos ou accións digitais para divulgar entre os máis novos pois a importancia histórica de Doña Emilia. Como dicíamos, vamos a ter unha gran exposición coproducida por a Biblioteca Nacional, está connosco a súa directora, por a Acción Cultural Española, por a Comunidade de Madrid e por a Xunta de Galicia, en colaboración tamén co Concello de A Coruña e co Real Academia Galega. Esta gran exposición tendrá como comisaria a Isabel Burdiel e se vai expoñer, primeiro, na Biblioteca Nacional de Madrid e segundo, en Coruña, no quiosco Alfonso. En esta propia casa, en Belas Artes, tamén acolleremos en outono pois unha mostra, unha exposición de pezas de doazóns realizadas pola familia da escritora. A Biblioteca de Galicia poñerá en valor a obra de Doña Emilia a finais tamén de outono, a través dunha escorma, entendemos que moi salientable, do seu traballo bibliográfico. Unha cuarta exposición, neste caso de rúa, será 100 anos sen Emilia, unha exposición de rúa que estará nas principais cidades de Galicia e o que queremos é levar ao espacio público pois a figura, neste caso, de Doña Emilia. E, por último, teremos unha quinta mostra en colaboración ca USC que vai a tratar fundamentalmente da pegada que tivo a cidade de Santiago, neste caso, na obra da artista. Perdón, da escritora.